Cada vez hai máis persoas que teñen unha ou varias mascotas en Galicia, sobre todo cans e gatos, pero tamén segue a haber moitos ou demasiados abandonos. Para concienciar da responsabilidade que implica ter un animal, a Asociación Cultural e Deportiva de Propietarios de Mascotas de Ourense organizou esta tarde a súa 10ª xornada de convivencia e adopción responsable. Propietarios e amantes das mascotas gozaron na explanada do Centro Comercial Pontevella de Ourense dunha xornada de convivencia, pero tamén de concienciación. Porque sempre falamos de adopción responsable, que hai que adoptar, pero nunca se fala, non, das asociacións que traballamos cara á concienciación. Esta é unha xornada, hoxe, divertida, para pasalo ben, para que a xente tamén nos conozca, a labor toda que facemos, que xa son 10 anos, non? Lúdicos, informativos. Ter un animal conleva sempre unha responsabilidade e tamén gastos económicos para cubrir as súas necesidades vitais como as vacinas ou a comida. Que os nenos encantan os animais, entonces como a eles encantan os animais, obviamente, sobre todo os titores, os pais, por favor, non regaledes, non agasalledes canciños nin gatiños, porque despois tedelo que manter vos. Eu vexo que hai bastante concienciación a nivel de adopción responsable e tal, pero ainda así deberíase de mellorar o tema de esterilización, sobre todo nos temas dos gatos. Entre as necesidades máis demandadas na provincia de Ourense está a de poder ter un lugar onde darlles unha despedida digna. Hasta ahora no había en la provincia de Ourense, la había en otras provincias, y nos atrevimos a montar un crematorio de mascotas. Había mucha demanda, sí. Piensa que en la provincia de Ourense hay más mascotas que niños. Estamos hablando de un censo de más de 100.000 mascotas con microchip, que habrá muchas sin microchip, y están moi metidas en las familias. A xornada rematou cunha pasarela canina onde os seus donos e donas amosan orgullosos os seus amigos de vida.